Boas noites. Día tráxico en Galicia coa morte de dúas persoas. A Garda Civil investiga a morte dunha muller que apareceu aboiando nunha piscina en Catoira. Mentres, en Oia, un surfista perdía a vida cando estaba practicando este deporte na zona de Porto Senín. Foi nesta vivenda da parroquia da Valo, no concello pontevedrés de Catoira, onde aparecía morta unha muller de 66 anos. Os veciños deron alarma cando se decataron de que había un corpo aboiando na piscina da propiedade. Aínda que a Garda Civil abriu unha investigación, os primeiros indicios apuntan que era unha morte por afogamento, xa que o corpo non presentaba signos visibles de violencia. Informaron unha persona fallecida ou caída na piscina, hasta o lugar desprazou o 061, Gaspadrón, bomberos e nós. Pero resulta que cando chegamos aquí xa encontramos fallecida. Ao mesmo tempo, os servizos de emerxencia activábanse de novo desta vez pola desaparición dun surfista norteamericano nas augas do concello pontevedrés de Oia, na zona de Porto Senín. Un alertante avisou de que apareceron a tabo de surf na auga e pouco despois outros deportistas conseguiron localizar e sacar a víctima, un varón de 64 anos en estado inconsciente. A tabla treina correndo hacia terra e estou mirando que o señor non o vexo. E efectivamente, pois se lanzaron outros compañeiros hacia con outras tablas e o fixeron traendo hacia terra. Colaboramos co 061 en maniobras de RCP básicas, pero lamentablemente ao final, despois de 40 minutos, casi 50, non se pudo facer nada pola persoa. Malas maniobras de primeiros auxilios practicadas polos servizos de emerxencia, o home acabou falecendo. Na guerra de Irán, os hutís do Yemen abriron unha nova fronte de conflito e esta tarde lanzaron outro mísil de longa distancia contra Israel. Esta milicia fundamentalista ameaza con pechar un paso no Mar Vermello que se engadiría ao bloque do Estreito de Hormuz. Mentres, Irán disparou nas últimas horas proxectís contra Israel, Arabia Saudita, Emiratos Árabes e Kuwait. Pola súa parte, o exército israelí acabou coa vida de 3 xornalistas e 6 sanitarios en dúcias de bombardeos no sur do Líbano. Hoxe, o Papa León XIV concluiu unha visita relámpago a un estado que dende hacía máis de 4 séculos ningún pontífice visitaba. O Principado de Mónaco, Javier Romero. Sí, Mónaco foi o primeiro destino elixido polo Papa León XIV, un estado coñecido por ter un réxime fiscal que atrae grandes fortunas, pero ademais Mónaco é un territorio que aínda hoxe é católico a nivel oficial e por iso unha das mensaxes que pronunciou foi pedir responsabilidade, ser exemplares e axudar os máis necesitados. E Galicia comeza unha Semana Santa con bo tempo e boas expectativas pro turismo. Os establecementos hostaleiros prevén que a ocupación supere o 80%. O sector agarda un aluvión de reservas de última hora durante esta fin de semana, animadas polas boas previsións meteorolóxicas. Entre os destinos máis solicitados están as Rías Baixas e a Costa da Morte ou a Ribeira Sacra, así como lugares cunha especial tradición nas celebracións de Semana Santa. Viveiro ou Ferrol poderían chegar a unha ocupación de arredor do 95%. Esperemos de que nesta fin de semana pois se produzcan ese aluvión de reservas que de momento non se produciron e esperemos que esas 3 noites de Semana Santa pois que a ocupación este entre o 75 e o 85% de ocupación. Zonas como Viveiro, zonas como Ferrol pois van a ter unha ocupación en torno ao 95%. As procesións continúan este sábado de Paixón co traslado do Santo Vía Crucis polas rúas de Santiago. Centos de fieis congregáronse arredor da catedral. Xoel Rodríguez. Sí, unha procesión antía que comezaba puntualmente ás 8:30 dende a porta norte da catedral, que percorreu distintas rúas e tamén plazas como esta do Obradoiro en Santiago de Compostela, que remataba pouco despois das 9:30 desta noite. Foron numerosos os composteláns que non quixeron perder detalle desta celebración, tamén moitos turistas e peregrinos que chegaron hoxe mesmo á capital de Galicia. Este foi en calquera caso o xeito de poñerlle punto e remate a este sábado de Paixón previo ao domingo de Ramos, pero saiban que dende o pasado 27 de marzo e ata o vindeiro 5 de abril aquí en Santiago de Compostela haberá un total de 17 procesións organizadas por ata 11 confrarías. E desta vez, ademais, o bo tempo acompaña. As previsións pros prindeiros días son boas, Loli.
E si, vai nos acompañar o anticiclón ao longo desta primeira parte da Semana Santa. Imos ver primeiro de nada o que vai acontecer cara este domingo de Ramos, de novo contraste norte-sur da comunidade, máis nubes no norte, apertura de claros no resto de Galicia, con temperaturas moi frescas para esta época do ano, 19 nas Rías Baixas, máximas que non van a pasar dos 14-15 en moitas localidades. Chegamos así ata un luns con algunhas poalladas, orballadas, pero sobre todo nese extremo norte, tanto de Lugo como de tamén a Coruña. Polo demais, tempo anticiclónico, apertura de claros e remontando os termómetros, sobre todo no sur, ata os 21 graus. Madrugada fresca tamén durante o martes, pero aí xa notaremos máis o anticiclón. Algunhas nubes, sobre todo pola mañán no norte, pero falaremos dun día completamente azul xa, se nos imos a tarde do martes, subindo os termómetros do redor dos 24 graus en localidades, sobre todo do sur de Galicia. Esta noite toca cambiar a hora para datala ao horario de verán. As 2 da madrugada serán as 3. E aínda que o cambio nos vai roubar hoxe unha hora de descanso, gañaremos tempo e luz para unhas tardes que empezan a ser moito máis longas. Os dispositivos conectados á rede xa se cambian sós, pero lembren que hai que cambiar a hora no reloxo de pulso, no do coche ou no despertador. 3, 2, 1... Este é o momento no que se lanzaba un novo satélite ao espazo con selo galego. Dende Nigrán, a empresa Allen Space proporcionou compoñentes decisivos a Celeste. Aportación tecnolóxica para un proxecto que vai ser clave na mellora da precisión e resistencia dos sistemas de navegación en Europa. Sober acolle esta fin de semana a 46 edición da Feira do Viño de Amandi. O presidente da Xunta visitou esta tarde as casetas acompañado pola conselleira do Medio Rural. O goberno galego mantén o compromiso de apoiar o sector vitivinícola cun investimento este ano de 12 millóns de euros en diferentes liñas de axuda. Unha destas achegas está destinada á conservación dos viñedos na Ribeira Sacra. Fin de semana grande en Vigo, coa Festa da Reconquista. Esta celebración enche a zona bella e gran parte do centro da cidade co tradicional mercado. Nela participan tamén moitas persoas vestidas de época para seguir o guión marcado pola historia, onde as tropas francesas foron derrotadas polo pobo e polas milicias e expulsadas da cidade no século XIX. Mañá chegará un dos momentos clave cando Cachamuiña, liderando un exército miliciano, poñía fin á ocupación. Ben, están vendo menos luz no noso plató, non se asusten porque isto non é un erro. Así, nos sumámonos á hora do planeta. Dende as 8:30 e ata as 9:30 da noite, moitos edificios emblemáticos e monumentos, como a Catedral de Santiago, o Palacio de María Pita ou a Torre de Hércules quedaron así, ás escuras, como mostra de compromiso contra o cambio climático. Nos marchamos xa, quedan co partido entre o Sporting de Xixón e o Deportivo. Pasen boa noite.